María Pérez. Señor Feijóo, de que leis me fala? Desas leis das que falaba vostede que exixían destruir os expedientes administrativos cando transcurrían 10 anos? Desas normas inmorais que vostede practica tendo amistades perigosas? Desa norma que vai a supor o plan sectorial de actividades extractivas que se vai impoñer por enriba de todo e vai a permitir arrasar o noso territorio? De que 7.000 postos de traballo me fala, señor Feijóo? Das mentiras do sector naval? Deses miles e miles de postos de traballo que hoxe se iban a estar na comarca de Ferrolterra e na comarca de Vigo? De que fala, señor Feijóo? Vostede non ten credibilidade. Vostede está mentíndolle á ciudadanía deste país porque sabe, ou debería saber, que estas explotacións mineiras, como moito, xeneran entre 50 e 100 postos de traballo. E non o decimos nós, o din os técnicos, o rigor e a ciencia, non a Alternativa Galega de Esquerda. Por tanto, señor Feijóo, non minta. E queremos decirle claro e alto e claro que vamos a combatir o seu modelo de prostitución europea. Esos son as minas a ceo aberto. E gustaríanos dicir, señor Feijóo, que vai facer vostede, presidente da Xunta de Galicia, con este problema? Vai a permitir que arrasen con nós ou vai, efectivamente, a defender a ciudadanía deste país? Vai a escoitar ao valedor do povo e a exixir que se respeten as normas do noso país ou, efectivamente, permitirá que o capital transnacional se leve toda a riqueza deste país, arrase con nós para deixarnos os refugallos, a contaminación e a pobreza, o modelo da economía da miseria, o modelo, como lle dixen, das repúblicas bananeras. Vai a defendernos, señor Feijóo, ou vai a seguir mentindo? Sabe vostede ben que mesmo no proxecto de Corcoesto a empresa paga só de 271 postos de traballo. 271 porque sabe que para cumplir a norma que vostede creou a carta hai que superar 250 postos de traballo. Señor Feijóo, vai a deixar de mentir deste país? Vai a defendernos ou vai a ser un lacayo do capital como é o que está a ser? Moitas gracias.